A graxa boa ou menos mala é a amarela. Suso García, veterinario, ti coincides con isto? Ti que pensas? Eu non penso, eu analizo. Analizas. Eso. Bueno, como profesional, como experto que és, como veterinario... A ver, Mira, cal é a mellor? Esta é como aos ovos. Ti se lle das fariña de millo ás galiñas, o ovo sale como a yema como máis amarela. Mais amarela. Se sale moi pálida, que xa hai moito pienso de por medio, cousa máis industrial. Entón coincides? Coincido a 100%. Mira, Está directamente relacionado co tipo de alimentación Claro. que teña o animal, claro, non? por exemplo, o betacaroteno fija moito o color amarillo, e telo na erva, na alfalfa, no verde, e tamén na fariña de millo. Pero, sin embargo, non quer dicir que sea máis mala. Se dar fariña de trigo, fariña de cebada, sale a grasa máis blanca. É dicir, vai máis en función da alimentación e tamén da genética, pero a alimentación ten moito que ver con eso. Entón, a hora de mercar, deberíamos fixarnos nesa sí. graxa que sexa Amarela. amarela. Canto máis amarela, máis se paga. Ten aí unha clasificación R1, R2, R3, R4, e despois leva... R5, que era un cochazo. É o R5 que ten máis, menos, pode ser R4 máis, R4 menos. E logo esa E graxa... canto é o R máis 5, por exemplo, o R5 Eu xa máis... me perdín no R2. É a mellor de todas, sabes? Vale. Porque eso R8 é o que lle chama unha vaca eh? especial ou un boi especial. Estamos falando da cor desa graxiña, da color da pero graxa. tamén influe na calidade da carne o infiltrada que estea, non? Hai algunha carne que como máis veteada, Exacto. non sei se de mellor Sí. calidade, máis saborosa é. Ai. É como o xamón Sí. de jabugo de 5 jotas. Si o magro está infiltrado, dá máis palatabilidade, sabe máis rico. E ademais así na boca pégase, ali con de arriba, e non hai que Aí no e pagar. bote ruendo nunha lonchiña pequena de hora. E isto ten que ver tamén coa alimentación ou coa xenética do animal? Eso vai ca xenética. Sí. Eso vai ca Tamén coa xenética. De feito, as vacas que son culonas, ou becerros culones, teñen moita masa muscular pero pouca grasa. E hai vacas que por genética a grasa donde a collen é o que se chama de cobertera. É dicir, non é no músculo, é todo por fora. E ves vacas que están moi engrasadas e tal. Claro, entonces, aí é xenética. E de feito, por exemplo, ti tes dúas vacas que pesan 400 kilos canal. Unha ten moita grasa de cobertera e outra ten moita grasa infiltrada. Pois unha valche 2.500 euros e outra valche 7.000 euros. Caramba. Aí está. Aí Sí que hai diferencias, Ben, pois xa sabemos a hora de mercar carne de vaca, cal é a mellor Claro. ou a menos mala, Aí está. fixándonos na grasa. Aí está. Agora imos falar do leite, que tamén é Aí está. importante. Vale, bien. Temos aí uns trebellos que trouxo o Suso Ai, sí, para home. falarnos dun test Sí, home. co que os gandeiros poden saber se o leite das súas vacas é bo ou non. Exactamente. Chámase California o test, Test non? California, sí, señor. Para que vale ese test? Test California. Pois Test mira, California, vale. o Test California consiste en botarlle leite aquí. Este leite ten mamitis, é un leite que está enfermo. Está mal, non? Está mal, ten un... A simple vista non se vería nada, non? Ou Hai si se veces- podería... Hai veces que sí, hai veces que non. A veces teñen grumos. Este, por exemplo, ten un Ai, sí, color ten aguado, así, sabes? Ten un un color color aguado. así. Como se lle botaras agua. Outros teñen torcidas que son como grumos, outros o leite é color sangre, outros a veces é color cerveza. Bueno, se sería, por sangre sería un coli. xa é como máis alarmante, Vale, pero claro. senón igual podería pasar Estes inadvertido. dous están pochos. Están mal, non? Están mal. Vale. Este está ben porque este é de Central La Buena Leche de Galicia. Bueno, entonces entón, este é bueno. Moi ben. excelente. Casi imos botar Pero aquí queres encima. que che axude o... Sí, sí, agarra aí. A metade vai por fora, porque creo. senón... Ai, ai, estou ai. vendo- Aquí encima, por Sí, si por lo acaso. que por si poida acaso. pasar, por lo Non, que é que poida senón pasar. despois Aí está. chaman a atención. Ai, este sí que ten un pintaza, non o outro, Este xa é outra cousa. Aí está. Vale, bien. Bueno, pues entonces ahora Non lle botes... a un botámoslle Vale. o Test California, que é un preparado comercial. Que xa viría directamente preparado Ben para preparado. verter... Ai, por favor, Aí como está. se puxo isto. E a este tamén lle imos a botar. O Test California é unha canción, non? Tamén dos... Non, iso Hotel Ese é California. Hotel Hotel Sí, California. a ti algo por aí sonache. Anda, mira como reacciona distinto, Se te fijas o color xa cambia, Sí, sí. pero a parte tamén despois cando derramemos e aquí imos llevo... Ei, onde Ei, vas? que está Xa Espera. o temos Suso. diluído, xa o temos diluído. Perdón, aquí fixemos algo caseiro, porque ao mellor non temos Test California, acabamos, Vale. e collemos un pouco de auga con Fairy, por exemplo. Bueno, é unha marca comercial, pero podía ser outra Con calquera. lavabaixelas, típico, deterxente para vamos a cargar o carro, vale, venga. Porque queres diluir o que había antes. Vale, Aí está, moi ben. entonces ahora, si sale
a gota... Son está colores ben. bonitos, Sí, sí, arcoíris, sí. Se sal gota a gota está ben a cousa, pero se sal como unha gelatina, entonces está mal. Entonces ahora... Peneira un pouco. Peneira aí, dalle... Oi, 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 mira como se pon este, mira como se pon este. Sí, ti tens que ir Mira ao médico. como este que está en bo estado, o que lle botamos o deterxente, sí que cae Sí. en goteo, Claro. e o outro non acaba de caer. sí, Estou non remixendo, Estamos Fai no remexendo. ti, Sí, ahora mira, eso. Ai. vouche dicir eu como é o tuntún este. A ver. Mira, este farlle así un... Amiga. É un remexe así, en agullas Ai, do que reloj. diferencia, non sei se se está vendo, pero efectivamente este é como Sí. máis denso, non? Sí, por exemplo, a cámara non sei cara... Ah, sí, está por aí, vale. Pois mira, este, por exemplo, A ver, cal. sal ben en gotas. Sí, está saindo ben. Oi, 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 este mal. Este sal, se te fijas, como gelatina. Como así, como bueno, chicle. a textura Como si notase moi diferente. Como se fora a clara do ovo, que sal todo así, plá. Entonces, aí temos unha orientación para saber se o leite está ben ou mal. Se non sabe moi mal o leite da botella, tamén podemos Eu que facer fago é unha cheiralo gafa, primeiro. Por si acaso. No, Eu cheiro e... Mira ti, Así que con ¿Cómo este test aprendemos? California sabemos Claro. se o leite Está ben. que producen as nosas vacas Claro. ou as vacas dos gandeiros Exacto. é bo ou non. Tamén nos vale para facelo nós na casa para saber se o leite que estamos consumindo é bo ou non. Ai, tamén, Ou non? hombre, claro. E despois, a hora de ordeñar a Non vaca... volvo cheirar máis. A hora de ordeñar a vaca é detergente. curioso, pero a vaca ten o seu protocolo. Se ti eres amigo da vaca, vais a o leite con bo agrao, é un leite máis tal, pero se ti, por exemplo, andas avariadas con ela, No. e cando te ve, di, aí ven o lobo, Claro. non che vais ao leite. Eu quero que nos deas Colle consellos mamitis. para muxir a próxima vez, que eu quero aprender. Temos que Suso. marchar. Toma Pues nota, nunca eh? se fixo isto aquí, Íbamos contar agora, pero xa... Non hai tempo para máis. non hai tempo. Queda para outro día. Grazas por vir. Ese aplauso para este fenómeno de veterinario que temos. Ese aplauso para vos, público da Estrada maravilloso. E por hoxe non vai máis, rematamos, pero mañá volvemos. Volvemos todos, ti repites, Marcial, así Mañá que que non te estaremos de libras. volta. Mañá estaremos Agora aquí. voltas co prato. Ata mañá. Ata mañá. Hasta mañá.